Boas noites. Boas tardes. Benvidos a esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Boqueixón, como cada para o día de hoxe. Primeiro punto do orde do día é a aprobación, se procede da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o día 11 de maio de 2022. Remitiusenos a todos a ata, eu estuve revisando, non encontrei así moitas pegas, e vos, portavoz de veciños. Hola, boa tarde. Como non estuve no pleno pasado, prefiro que Iván comente. Creo que tiña algunha cousiña. Ben, boas tardes. Con respecto a esta acta, teño varias cousas. Vamos a ver, na páxina, non teñen número, pero na parte resolutoria, no punto 1, dice, no acordo, ponse aprobar a acta da sesión do pleno ordinario que tivo lugar o día 3 de marzo de 2022, sería o día 9 de marzo. Ben, con respecto ás puntualizacións que fixen no pleno previo, na número 2 pon que non se dá resposta por escrito á solicitude de expedientes solicitados en plenos previos. E a apreciación foi que non se dá resposta por escrito ás cuestións formuladas en plenos previos. Con respecto a estas apreciacións que fixen no pleno previo, dixera que se solicitaran 12 expedientes por correo electrónico, se nos dixo nese pleno que tiña que ser por rexistro, e solicitounos Ángela o 18 de maio. E a data de hoxe, Ángela e eu non temos eses expedientes, non sei se para o vindeiro pleno se poden ter. Ben, iso polo que respecta a este primeiro punto. Posteriormente, xa casi finalizando, ou xa casi nos últimos puntos, vamos a ver. No último punto, concretamente no punto 7, nas cuestións que fago eu, fálase do plan PIREP, que é o plan PIREP, con P, e non é da Deputación, senón que é do Ministerio. Solamente esa apreciación. E pola miña parte nada máis. A acta previa. Portavoz do Grupo de Goberno. Boas tardes. Por parte do Grupo Popular non temos nada que apuntar á acta da sesión do pleno anterior. Ben, entón, tendo en conta esas puntualizacións, procedemos á votación desta acta. Votos a favor? Todos. Non hai votos en contra, entón aprobase por unanimidade dos presentes. Falta unha persona. Punto número 2. Mutación de mañá dun tramo do camiño público número 1140 do Inventario de Camiños Públicos do Concello de Boqueixón. Aprobación inicial. Con data 3 de febrero de 2022 recíbese un escrito presentado por don Javier Couto Granja en nome da representación de Isabel, de súa tía María Isabel María Couto Silva, solicitando a modificación no inventario municipal de vías públicas con respecto á vía pública número 1140, cita no lugar de Rodiño Pequeno, na parroquia de San Verísimo de Sergude, xa que en parte está delimitado sobre terreos da súa propiedade. Se estiveste vendo o plano, aí o que hai é unha finca de concentración grande, entón que no borde, no linde con outra finca, pasaba unha especie de regato, que agua que viña do medio do monte,
entonces iba xusto casi por o extremo. Entonces, supoño que no seu momento os propietarios desa finca cerrárona, deixaron o regato por fora e deixaron un espacio maior para poder pasar. Despois o Concello aproveitou ese espacio, ese metro e medio que quedaba fora entre dous muros, para pasar o saneamento, para baixar o saneamento de Senán, de Rodillo Pequeno, por ali para conectalo a fosa séptica que hai ali na Ponte Nova. Entonces, entendemos entón que cando se fixo o inventario de camiños consideraron ese carreiro, digamos, esa vía de servicio de 1,5 metros como vía pública, cando realmente sería ou unha servidumbre de paso como moito ou terreno, digamos, dos propietarios, porque aí nos planos de documentación non quedou ningún camiño marcado, é finca contra finca, para que pasou o regato, digamos que hai unha servidumbre ou de acueduto ou de agua que se chaman todas. O que se pretende con isto é deixar a situación como está, pero eliminando de aí o que sea un camiño público. O motivo, esta xente quere edificar, entonces, se é un camiño público teria que ceder todo ese marxen, un paraviales, digamos, casi 4 metros, ou casi 4 metros de terreno, cando realmente aí non existe ese vial, realmente é unha servidumbre de paso tanto para o saneamento como para ese rego de agua. Entón, o que pretenden é iso, que eliminemos nese inventario ese tramo de camiño como público, para así poder edificar e non ter que andar cedendo por o lateral desa finca. Entonces, ese trozo de camiño, ou digamos, quedaría como unha senda peonil, para poder que realmente é unha senda peonil que usan os vecinos de Río Pequeno, pois moitas veces para ir a coller o autobús ou para cortar para ir para un lado ou outro, usan ese tramo, evidentemente non é para andar en coche, pois non se colle, é un camiño para pasear, entón quedaría como senda peonil, se así estipulado encima da propia finca, e non como un camiño, digamos, un camiño público. Entón, o acordo que se propón é o seguinte: mutación de mañá do treito número 2 do camiño 1140 do inventario municipal, alterar a cualificación xurídica do treito número 2 do camiño número 1140 do inventario municipal de camiño público a senda pionil coa seguinte descripción. Treito número 2, senda pionil que discorre en paralelo ao linde norte da finca con referencia catastral número 15012 ata a súa fin no encontro coa estrada AC261. Ten un ancho de plataforma de 1,5 metros en formigón e pola súa marxe leste discorre un leito de agua. Asemais debaixo citada calzada discorre un treito da rede municipal de saneamento. Segundo, treito número 1 do camiño 1140 do inventario municipal. Manter a cualificación xurídica no treito do número 1 do camiño 1140 do inventario municipal é que se describe da seguinte forma: treito 1, camiño que iniciase no encontro coa vía 1143 e discorre en paralelo ao linde oeste da finca con referencia catastral 15012B 505 00553 000 LM. Ten un ancho de plataforma de 250 metros en terra, como figura no inventario, e pola súa marxe leste discorre un leito de agua. Este treito de vía pública foi resultado da concentración parcelaria de Sergude, e así figura no plano do polígono 6, con un ancho de 3 metros. Se ve non aparece refletido no catastro. Terceiro, información pública. Someter a información pública ao expediente durante un mes a efecto de presentación de reclamacións. O período de información pública do expediente comenzará o día seguinte da publicación do anuncio correspondente no boletín oficial da provincia da Coruña. Se no dito prazo non se presentasen reclamacións, o acordo inicialmente adoptado elevarase a definitivo e procederase á modificación do inventario municipal de camiños. Cuarto, notificación de recursos, acordo do expediente, elevación ao público do acordo inicialmente adoptado, e nada máis. Ten a palabra o portavoz de veciños, se hai alguna dúbida en canto ao que vos poida aclarar, pois tamén estou aquí para eso. Ben, nos despistounos un pouco porque vimos que o expediente se abría con a solicitud de desafectación dun camiño e ao final o que se fai é cambiar
un camiño por unha senda peonil e non sabemos si va a desafectar con posterioridade ou non, pero entendemos que non. Non. Entendemos que non, entonces feita esa aclaración moi oportuna por parte do alcalde, nos vamos a votar a favor, o sea, vémoslo normal. Pero sí que nos despistou nun principio eso, non? De procedemento de desafectación acaba non... Bueno, xa hai que ser licenciados para saber o que é unha mutación de manial. Tamén eso das mutacións de manial son a Pokémon, pero total, non? As conversións. Pero, bueno, está ben explicado e comprendemos o fondo do asunto. Sempre cando non se vai a desafectar con posterioridade. Non. Habendo un canle, habendo o saneamento para baixo. Está cerrado por dous lados, realmente non é, vai se manter, porque ten que manterse. De acordo. Portavoz do Grupo de Goberno. Pois por parte do equipo do Grupo Popular tamén vamos a votar a favor, vistas as explicacións e o coñecemento que ten do expediente, dada a súa complexidade e tamén a súa dilatación no tempo, que xa do alcalde non temos nada máis que engadir. Polo tanto, tamén vamos, como dixen, votar a favor da aprobación deste expediente. Procedemos entonces á votación deste punto. Votos a favor? Apróbase por unanimidade esta proposta do pleno. Punto número 3, transferencia da titularidade do treito do antigo trazado da estrada provincial da DP 1201, Rodiño a Codeso por Boqueixón, dende o punto kilométrico 2 máis 10 ao punto kilométrico 2 máis 360. Solicitude á Deputación Provincial da Coruña. Aquí, en parte, xa vai a resposta a unha pregunta que leva tempo sin responder por un tema duns volardos que se puxeron ali nun decemento nese sitio. A ver, hai, non sei cando se fixo, a remodelación do que é da salida do entronque da carretera municipal cada Diputación. Quedou aí un tramo de carretera, digamos, se leva tempo prácticamente sin moita utilidade, pero unha vez que se fixo este entronque non tiña sentido que o tramo de carretera vella seguise admitindo tráfico rodado, cando realmente o que se usaba era por parte de moitos veciños de Boqueixón para pasear, para ir dun lado para outro. Entonces, cando se fixo a obra, os propios técnicos da Diputación mandaron poñer ali uns volardos deses de plástico verdes. Que pasa? Que eses volardos para determinados vehículos é como se non houvese nada. Entón, por parte do Concello, falando cos técnicos co vigilante da carretera, preguntamos se podía poñer uns bloques de formigón para evitar que se seguise usando por os vehículos ese tramo, porque moita xente iba andando por aí medio despistado e iba con tranquilidade, e de repente aparecía un coche ali fungado, entón había certo risco. Entón puxeron os bloques, pero a moita xente non lle gustaron. Entonces, como o tramo de momento non estaba cedido pola Diputación ao Concello, optouse por retirar os bloques e solicitarlle á Diputación que nos cedese ese tramo. Hai máis de 2 anos que se solicitou á Diputación por escrito esta cesión. Que pasa? Veña deseñando e preguntando a ver que pasaba con esta cesión, veñan tal, a través do grupo popular da Diputación, e a cousa iba lenta. Entón, hai como 2 meses chegounos unha notificación da Diputación dicindo que, visto a solicitude que se había presentado no seu momento, que realmente o trámite debería ser de outra forma, debería ser unha solicitude aprobada en pleno do Concello para poder solicitar esa transferencia dese tramo de carretera vella para o Concello. Entón, o que se trae aquí a pleno é o seguinte. Solicitar á Deputación Provincial da Coruña a transferencia da titularidade do treito do antigo trazado da estrada provincial DP 1201 de Rodiño a Cadeso por Boqueixón, dende o punto kilométrico 2 máis 100 ao punto kilométrico 2 máis 360, coa finalidade de incorporar a rede de lecer para a veciñanza como parte integrante do campo da festa parroquial de Boqueixón, segundo dai traslado deste acordo á Deputación Provincial da Coruña.
Terceiro, facultar ao alcalde presidente para cantas actuacións de trámites sexan precisas para o mellor a execución do acordado. Doy a palabra ao portavoz de veciños por si que algunha aclaración ou que expoña as súas... Ben, eu supoño que para tomar este acordo nos deixarán o mesmo tempo que tardou en contestarnos, é dicir, 2 anos, non? E dentro de 2 anos xa decidimos se votamos a favor ou non. Brincadeiras á parte, nós non vamos a negarnos a solicitude da titularidade deste tramo, mas creemos que é preciso ter en conta 5 cuestións básicas deste punto. En primeiro, que existe unha empresa con os únicos accesos actualmente moi deficientes á estrada da Diputación, que hai unha curva bastante perigosa no trazado da actual carretera, que por aí pasa a xente que sube dende a aldea de Boqueixón, o sea, Boqueixón de Boqueixón, con unhas beiras rúas, con uns amplios moi estreitos e é moi perigoso. Temos que ter en conta tamén que aí está o acceso a Piñeiro e ao Forte, e aparte deso, que é o actual campo da festa da parroquia de Boqueixón. Con esas 5 condicionantes, eu creo que se debía facer un replantexamento que convencera pois aos 5 usuarios eses, intentar facer unha senda un poquinho máis ancha, sobre todo naquela curva, e se se pode enganchar máis abaixo xa hai aceras, pero xusto na curva é perigoso. Vese... Eu pasar a entrada de... Se eu pasar a entrada para baixo. Non sei se hai sitio tampouco. A de Lamego? Sí. Ali hai... esta acera, digamos, ten algo de caída, pero xa desde a propia entrada de Lamego, Ali eu vin a xente paseando pola carretera. Aí o erro que tu cometeu na obra que fixe a Diputación foi o seguinte: aglomerar un tramo hacia arriba, que foi onde puxeron o volardos, cando realmente ese aglomerado tiñen que ir posto na rampa e aumentar a subir a rampa hacia Lamego. Porque así, o Lamego sí que se... Lamego é igual, vamos, neste caso que é Lamego o que máis, digamos, o que máis impedimentos pon a esta bueno, digamos, porque ten unha entrada deficiente ahora mismo. Pero ele conseguiu todo o que solicitou no seu momento, que é que permitisen un giro baixando a girar á izquierda. Sí, pero bueno, se entra camións ali é un sitio perigoso. Entonces, facendo un replantexamento de que non costa nada, non hai que ser cabezóns tampouco, porque sea unha persona ou sea outra. Digo, hai 5 condicionantes que son obxectivos no rollo. Entonces, telos en conta e facer un replantexamento para que quede ben e pode quedar ben o campo da... Podemos facer un replantexamento do que é do tramo de todo o tramo, porque aparte deso tamén a entrada que quedou actualmente en Cruz para aquí, pois tamén é un pouco deficiente, creo eu. Entonces, si temos o terreno completo, completo podese xogar e mover un pouquiño para que todo, para que todos todo parte da idea de principio de que o que é o dentro sea, digamos, que non poder eliminar o tráfico rodado do que é do interior desa parte, pero se cadra pola parte da fora, pois podese usar pois para facer algunha, para replantexar un pouco Non, é que tamén estamos preparando, mirando de preparar un digamos, un diseño, arreglar un pouco, acondicionar un pouco ese tramo, incluindo a vía, a carretera vella, digamos, no entorno da festa, para non te que haxa o campo da festa, a carretera, e depois aquilo que están usando como acopio de material para as empresas que están traballando, pero realmente non é o fin dese trozo de terreno, non é para botar aí material e depois sempre estropeado, non. Ideal é temos preparados como zona, digamos, de lecer dos veciños que poden estar aí, os bancos ou os árboles ou algo tal, para que a xente poida disfrutar dese tramo, que se poidan deixar ter onde aparcar algúns vehículos e tal, pero sin digamos, sin poñer como eso que o vehículo poida entrar, subir e baixar por ese entorno, non é tampouco decir, pues, vamos a prohibir, non, agora o que se vaga facer que quede ben, para que dé a gusto, digamos, dos veciños. A gusto todo non vai quedar. Os veciños e máis dos usuarios, todo, pero xa me insisto que vin a xente paseando por aí, e é unha curva perigosa e os coches non pasan a 30 como en Arins. En Arins pasan a 30? Bueno, está marcado a 30.
Sí, sí, Digo sí. que me parece, bueno, despois podemos falar do tema. Digo que hai cousas, pero bueno, aí non pasan a 30 nin a 50 e nin a 70 se me descoido moito. E é un sitio bastante perigoso e ten tráfico, o sea, é a entrada tamén natural para a xente Bueno, de Codeso e de, bueno, sobre todo de Codeso, para vir cara a este lado de aquí. E o entronque, a min a verdade é que non me parece o máis axeitado para estar metido ali á salida dunha Pois, sí, curva. sí, realmente entón que está na único sitio onde se podía facer, porque é xusto na cima de todo o camiño do Resante, entonces tes visibilidade toda para a parte dereita e tes para a esquerda. Poderías estudiar, a mí non me parece máis axeitado. Non me gustaba tampouco como estaba antes, pero non quere decir que quedara ben. Entonces, con esas condicionantes, nós non vamos a poñernos a opornos a que se colle, pero que se teña en conta, No, bueno, todas evidentemente, esas o que se vai a facer esas no terreno que condicionantes. sea, se non o ceden, é o terreno é público, que se agora o terreno, se non ceden a cartera, sería todo o terreno digamos, público, do Concello, por poder facer algo, digamos, que sea útil, que sea mellorar a seguridade de todos dos peatóns e dos usuarios e da xente que se sirve por esa antena, porque quede todo máis cómodo para todos. Realmente ese é o fin desto, vamos, non é, aquí non se trata de perjudicar a nadie, trata de que todo o mundo dentro do que todo o mundo ten que convivir, claro que sean vehículos, sean peóns, pero cada uno, digamos, dentro do seu ámbito, non pasar todos os coches por ser unha zona peonil, nin a xente pasar por as carreteras. Entón, realmente, hai que tratar de ajustar un poquinho todo a circunstancias. Neste caso, pues, se nós podemos facer algo neste tramo para que mellorar, para que os veciños queden, digamos, que poidan pasear, que poidan incluso estar aí, digamos, descansando ou que poidan estar aquí nesta zona, mellor. Se non, pues, se non nos ceden a cartera, evidentemente non podemos andar, non podemos cortar esa cartera porque se é da Diputación, non é nosa de momento. Portavoz do Grupo de Goberno, tes algo que decir? Pois pouco máis que engadir ao que xa dixo o alcalde máis o portavoz da oposición, é dicir, creo que a primeira cuestión é que eses terreos sean de titularidade municipal, que é o que traemos hoxe ao pleno, a solicitude da cesión por parte da Diputación, e despois, unha vez que sean de titularidade municipal, pois entre todos buscarlle a mellor solución para a circulación de vehículos, para a circulación de peóns, para os veciños, para a parroquia de Boqueixón e para as empresas, ou para a empresa que hai ali no entorno do campo da festa. Bueno, entón, procedemos á votación desta proposta. De todas formas, nós seguimos estando, non sei como decirlo exactamente, por que tardou 2 anos en contestarnos estas preguntas? No, seguimos con esa intriga. No, que non digo Fixemos varias veces ao recordatorio tamén. Sí, non. E se non ten ningunha outra cousa, Non se contestou. O que hai é isto, nada máis, non ten por que ver ninguna cousa porque aparte non se retiraron realmente, que despois xa a maior parte xa retiraron, xa os apartaron. De todas formas, os bloques de formigón, os pivotes verdes pode ser que non fagan nada. Os bloques de formigón son peligrosos tamén, ou eran perigosos. Eran perigosos, pero non eran perigosos se tovesen os bloques de formigón solos, que estaban a unha distancia prudencial xa dos pivotes verdes, tamén estaban a 3 metros vendo dos pivotes verdes, Mano, sí que estaban. É que desaparece. Os pivotes desapareceron. Pero fixen unha foto, ademais, creo que enseñei aquí, que estaban os bloques, fixen unha foto co coche para o diante. Fixeron desaparecer. Pero, bueno, a ver, eso, nós podemos ser, a idea é que solicitar que non lo cedan. Se non lo ceden ben, se non lo ceden, pois así, xa non podemos fazer moitas cousas aquí. O que se está tratando de fazer é ver digamos, varios borradores de como pode quedar esta zona diseñada para o lecer dos veciños, que será facilitada para que tamén vos tamén podades decir, pues mira, gostaron máis esta, ou mellor cousas que se poidan mellorar nesa proposta. Tampouco non se vai a fazer nada que sea solamente a gusto do alcalde, que non é que o do grupo do goberno tampouco non vai a ser así, pois evidentemente hai que falar con veciños e ver cal é a proposta que máis lles poida costar. Eu con tal de que lle quede a gusto das 5 personas usuarias que dixen antes, dámonos por satisfeitos. Votamos entón.
Votos a favor? Após por a unanimidade esta solicitude. Punto número 4. Ordenanza fiscal reguladora da tasa por a expedición de documentos administrativos. Modificación. Aprobación inicial. Como sabedes, temos unha ordenanza que rixe a expedición de documentos administrativos ou que a autorización é a tasa de dereitos de examen que aprobada no seu momento. O que se trae aquí á Xunta de Goberno, ao Pleno do Concello, é aprobar inicialmente unha modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola expedición de documentos administrativos cuxo texto íntegro paso a ler. Artigo número 9. Redacción proposta. Exención, bonificacións e supostos de non aplicación, de conformidade co disposto no artigo 9 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, non se aplicarán nas máis exencións ou bonificacións que as que expresamente se prevean nas leis ou as que deriven da aplicación de tratados ou acordos internacionais. Os dereitos de exame non serán de obrigación aos procesos selectivos de persoal laboral temporal financiados na súa totalidade ou en parte con aportación de outras administracións públicas. Dereitos de exame. Prazas encadradas no grupo A ou 1 ou asimilados, 70 euros. Prazas encadradas no grupo B ou 1 ou asimilados, 65 euros. Prazas encadradas no grupo C ou 3 ou asimilados, 60 euros. Prazas encadradas no grupo D ou cuarto ou asimilados, 55 euros. E prazas encadradas no grupo E ou V, 5 ou asimilados, 50 euros. Artigo 9. As normas de xestión das tasas por os dereitos de exame. A tasa xestionarase en réximen de autorización e poderá integrarse no formulario de solicitude como apartado do mesmo, coa denominación autorización tasa por dereitos de exame. As persoas interesadas deberán practicar a autoliquidación incorporada no seu caso no documento de solicitude, podendo efectuarse o pagamento dentro do prazo previsto para a inscripción no proceso selectivo. A falta de pago da tasa no prazo sinalado no parágrafo anterior determinará a inadmisión no proceso selectivo. Cando por causa non imputables ao suxeito pasivo non se realice a actividade que constitúe o defeito imponible da tasa, procederá a devolución do importe correspondente. Non procederá a devolución dos dereitos de examen nos supostos de exclusión das probas selectivas por causas imputables ao interesado. Esta modificación da ordenanza ven ocasionada porque agora sabedes que estamos envoltos nun proceso de consolidación do emprego por parte das administracións públicas do que é do personal interino ou laboral ou que levan moitos anos como personal laboral é que hai que tratar, o sea, personal laboral temporal ou personal interino tamén que non é fixo. Entonces, vamos a lei obriganos a consolidar, digamos, estes postos de traballo. Entón, para dentro dun orden para evitar que haxa un desborde de solicitudes de xente que se presente, se non hai que pagar ningún tasa de examen ou tasa de tal, pois tamén ti podes presentar a solicitude en 50 sitios. Se te se paga unha tasa, pois o mesmo vas a eu quero ir a Boqueixón, quero ir a Vedra, quero ir a Touro, quero ir ao Pino, e pago unha tasa normal, entón escolles moito máis o sitio ao cal o queres dirixirte, non te presentas a mellor a tantas, non faz tantas solicitudes. Entón, realmente o que se trata é iso, de que realmente xente que queira que veña, que queira realmente participar ou que queira que interese esta plaza, entón se interesa, vai ter que, digamos, pagar unha tasa de uns dereitos de exame. Ten a palabra o portavoz do grupo de veciños. Ben, nos
tanto no pleno do ano 2021 como ano 2017, cando se trouxo a taxa pola expedición de documentos administrativos, é verdade que se cambiaran máis cousas que nos dereitos de examen. Temos dito que nós que podíamos comprender que existira unha taxa para a expedición de certificacións urbanísticas e informes, co que sí que non nos parecía lóxico era que existira unha taxa de certificación de acordos municipais. Pensamos que debe ser a actividade normal da administración certificar os seus propios acordos, e textualmente decíamos que nos parecía un timo que se cobren dereitos de examen. E esa cuestión seguímola mantendo. Os principios da administración pública eran os de mérito, capacidade, pero non capacidade económica, senón capacidade intelectual e igualdade. E creemos que se están vulnerando os principios básicos para acceder á función pública. Pensamos que unha administración que ten un remanente de 2,7 millóns de euros ten que ser capaz de xestionar os dereitos dos exámenes sin que os usuarios teñamos que facer un repagamento, porque xa estamos pagando os servicios municipais, de ter que facer un repagamento cando usamos un servicio específico, neste caso, para facer as taxas do examen. Entón, imos a votar en contra e solicitamos unha vez máis que se retire este punto da orden do día, que se retire esta ordenanza e que se modifique nese senso que levamos dito nos últimos anos. Portavoz do Grupo de Goberno. Moi ben. Esta modificación da taxa de exposición de documentos públicos que traemos a pleno, como xa se explicou, afecta directamente ás taxas e aos dereitos pola participación en procesos selectivos de carácter público. Bueno, eu discrepo co que acaba de dicir o portavoz do grupo da oposición, na que se vulneran os principios de igualdade, mérito e capacidade, porque eso entendo que se refire ao proceso selectivo, non ao acceso ao proceso selectivo. Entonces, os servicios municipais e os servicios que prestan as administracións locais teñen un coste, e como ben explicado na proposta que aquí se trae, pois de por sí xa son deficitarios e non está garantizado que co pago das tasas vayan a ser cobertos. Hai costes de realización das probas selectivas e costes dos tribunais que se teñen que encargar de facelas. Nos últimos 15 anos, ou quizás máis, nos últimos 20 anos, probas selectivas nas que se tiveran que abonar estas tasas, me parece que só houve unha, porque o resto de probas selectivas que se fixeron no Concello estaban vinculadas á cobertura de postos de carácter temporal. Si é verdade que agora vamos por lei, o Concello veuse obligado, por lei e por dereito tamén, veuse obligado a estabilizar ou a cubrir unhas plazas, a estabilización dunhas plazas que estaban cobertas desde fai tempo, e creemos que é necesario actualizar estes precios. E unha vez que se cubran estas plazas, pois tampouco creo que haxa moita previsión de que volva a haber máis procesos selectivos de funcionarios ou laborais fixos no Concello. Entonces tampouco é ni unha taxa excesivamente aproveitable polo Concello, porque vai a ser un tema puntual e o Concello non se vai a enriquecer con esta subida de tasas. Tampouco creo que vai a ser lesiva para os intereses dos cidadáns, porque sabemos que estes procesos de estabilización, como xa leu publicado pois no Boletín Oficial da Provincia, vanse a cubrir polo procedimento de concurso, co cal as persoas que xa están ocupando estas plazas nesta ou noutra administración local, ou que xa desenvolveron traballos nesta ou noutras administracións locais, teñen unha certa ventaxe con respecto a outros opositores
ou respecto a outras persoas que se queiran presentar que nunca traballaron nunha administración local. Entonces, tampouco creo eu que vai haber unha avalancha de solicitudes e que isto vai a supoñer un incremento de ingresos excesivo para o Concello. Polo tanto, desde o Grupo do Partido Popular imos a votar a favor desta modificación da taxa de expedición de documentos públicos. Esta modificación realmente tamén se negociou con distintos o sea, cos sindicatos, entón tamén realmente fanse propostas para que realmente sean acordadas con que vaya todo o mundo de acordo. Gostaríamos tamén que o grupo de veciños votase a favor, porque realmente é unha modificación a cal pois eso, na negociación colectiva que só, no que se falou cos sindicatos, realmente tamén apoiaron que esta modificación ou sea, viron positiva esta modificación. Entón, realmente gostaríamos que vos incorporar vos neste caso a esta subida destas tasas, realmente porque sabedes que para os que as tasas ou para as probas que se fan para traballar en contratos temporales e tal, ese non se toca, xa non había tasa, vai seguir habendo tasa para a xente que os contratos laboral que faz o aprol rural ou pero eso, e sigue sendo proba sin ninguna tasa, non hai tasa para ese tipo de contratos, é solamente para, nese caso, para o tema de consolidación, para evitar realmente creo que van a facer todos cando van a subir as tasas para evitar que se presente moita xente evidentemente os sindicatos viran tamén por os intereses dos seus traballadores, dos seus representados, non viran por os intereses do resto da xente que non está incluída nese sindicato, vamos. Nos discrepamos cos sindicatos abertamente neste punto. Sigue nos parecendo un timo, é igual que se nos poñen unha tasa por usar as baldosas do servicio do hospital. É un repagamento. Unha administración pública ten certos servicios que ten que prestar por sí e prestalos a través de impostos e a poder ser que sexan progresivos. Entonces, unha tasa, aparte de ser regresiva, é un repagamento dun servicio. Dun servicio non, é un repagamento da administración xeral, entendémoslo así, e parecenos un timo. E aí discrepamos abertamente cos sindicatos e que se racha os principios básicos da función pública. E non o digo aquí, sei que na Xunta tamén se pagan dereitos de tasa e sígueme parecendo un timo. Que lle vou a facer? Bueno, pues, pero filosóficamente as tasas, neste caso as tasas son regresivas, non son progresivas. Por lo tanto, hasta si imos a rascar máis son inconstitucionales. Porque dentro da Constitución os impostos e as tasas teñen que ser progresivas, ou sea, progresivas ca capacidade da renta. E non o son. E é unha cuestión ideolóxica, xa sei que é ideolóxica, pero abertamente discrepo cos sindicatos nese punto. Bueno, pois entón, visto que non vamos a chegar agora, procedemos á votación desta modificación. Votos a favor? 6. Votos en contra? 4. Con 6 votos a favor e 4 en contra, aprobase entonces esta modificación da ordenanza fiscal. Pasamos entonces ao punto número 5, que... Cada vez estamos máis cerca da maioría. Crédito extraordinario 2022-1 do 2022, o sea, crédito extraordinario número 1 do 2022, aprobación inicial. Ante a existencia de gastos que non poden demorarse até o exercicio seguinte para os que non existe crédito consignado no orzamento vixente da Corporación 2022 e dado de que se dispón de remanente de tesorería para gastos xerais,
faise precisa a concesión dun crédito extraordinario financiado con cargo a que por medio do presente se propón, o sea, se incoa un expediente de modificación de créditos baixa modalidade de crédito extraordinario nos termos que se indican na memoria da alcaldía. Entón, un crédito extraordinario 2022-1. Propónse os seguintes actuacións. A construción dun novo parque infantil no campo da Festa del Estedo por un importe de 91.593,37. Un proxecto de sinalización de dos núcleos do Concello de Boqueixón, que temos as sinais en un estado bastante lamentable, que levan moitos anos xa posta, entón sería importante reemplazalas. Un importe do proxecto de 261.947,56 euros. Un proxecto de mellora da capa de rodadura de algúns viares. Entón, por un lado temos o viario que vai desde Casal Pejito en Castrar hasta a Moa, en Loureda. Importe en 224.462,82 euros. Outro viario que tamén aglomerado de mellora do firme do viario da pista que vai dende Ardariz abaixo da iglesia del Estedo até Rubiar, onde enlaza que ven de Quián, que tamén se está en aglomerado. Importe de 174.893,19 euros. Pode interrumpir? Porque moi corto. Estes dous proxectos son aglomerados? Aglomerados. Vale. Un importe, sabes que o importe é elevado, pero porque é aglomerado. E outro proxecto de mellora dos viarios perimetrais no polígono de Campo Rapado. Creo que viste xa tamén na prensa, e aparte creo que xa se enviase, eu creo que se enviara estes proxectos creo que aí van os proxectos todos destas obras que se habían preparado para solicitar algunha subvención. Entón, este é un proxecto que entra na subvención de polígonos industriais da Consellería, un proxecto de 150.000 euros, subvencionan 120.000, a aportación municipal son 30.000, que é o que se leva neste crédito extraordinario, os 30.000 euros que sería a aportación municipal. E a mellora dos viarios perimetrais no polígono de Campo Rapado é todo o que é o polígono, o que realmente é o polígono que existe, que é entrando por onde está o bar o Abadía, e dá a volta toda que sai outra zona da Cañita, é a volta completa. Todo vai todo esa zona en aglomerado, con canalización, con pluviales, con de todo eso tamén vai todo en aglomerado. O polígono que hai, que é o único suelo industrial que hai agora mesmo en Campo Rapado, que está calificado como a Cañiza que estaba aquí entrada, estaba ao revés, entras por alá e sales por atrás para aquí. En alguna zona vais canalizar para tratar de fazer un viario máis amplio, evidentemente. En alguna zona é bastante complicado ampliar, porque tamén xa entre os muros que están feitos e o monte, pero vamos, vais tratar de aproveitar o máximo para que sea que dé un viario cómodo para que no seu momento, cando Madera Goiriz poida desarrollar ese polígono, pues que teña o suficiente marxen de maniobra para poder utilizar o terreno que hai. Outro senda en Rubial, 13.353,85 euros. Este é tamén isto financiase é un proxecto financiado por o Xacobeo. O Xacobeo este é un proxecto de 28.353,85. O Xacobeo danos 15.000 euros e o Concello ten que poñer a diferencia. É un proxecto máis ou menos moi parecido ao que se fixe na Praza de Rubial, financiado tamén con a mesma entidade que é o Xacobeo. Entón, vaise continuar a senda hacia baixo, un tramo máis, que son tramos, digamos, cortos, pero quedarían moi cómodos sobre todo para a seguridade dos peregrinos que por esa zona pasan bastante. Despois temos o IVA do que é do plan marco deste ano 2022, pelo plan de mellora de caminos municipais de accesos a parcelas agrícolas 2022-2021, bueno, dos cidades de Gravés. Son tres pistas que se meten son en Zahorra. Entonces o proxecto son 57.000 e o IVA son 11.189. Esa é a parte que metemos a crédito extraordinario.
Despois, se había solicitado unha subvención para mellorar e completar os parques infantis das unitarias del Estedo de Campo Rapado, porque se habían coberto, pero agora faltaban rematar o que é o poñerlle cambiarlle algúns xogos e máis o suelo todo completo de caucho continuo. Entonces, veu-nos denegada a subvención, entonces o proxecto era 57.676,14 e se incluye todo para poder facelo como con crédito extraordinario con fondos do Concello. Outro proxecto é o acondicionamento da área recreativa da Ruta do Holandés no seu paso polo Concello de Queixo, que isto sería a área recreativa de Gastrada, ali na entrada onde está a depuradora aquela e todo eso, iba a facer un proxecto de 48.397,17, que se había solicitado unha subvención a Turismo de Galicia, pero como era en concurrencia chegou uns segundos tarde, entón non entrou non, o sea, non nos denéganos a subvención. Entonces, como é un proxecto tamén que está, pues, vámoslo a tratar de facer con cargo a este crédito extraordinario. E por último, tamén se había solicitado unha subvención para corrección de impactos paisaxísticos, que sería mellora no lavadoiro da línea de Campo Rapado. Tamén nos deu denegada, tamén por eso con concurrencia competitiva. Entonces, pues, hai veces que na que estés ás 12 da noite para presentalo, pero hai veces que o internet vai debe ter preferencias por algunhas zonas a outras, entonces tamén veu denegada. Entonces, este importe de 15.145,34 tamén se vai a financiar con esta partida con este crédito extraordinario. Entón, para financiar a suma de todos estes expedientes son 928.659,08 euros, que se van a financiar con cargo remanente líquido de tesorería. Entón, a proposta de acordo é a seguinte: aprobar inicialmente o expediente 2022/T002/000016 de modificación de crédito extraordinario 2022/01 no Orzamento Municipal vixente correspondente ao exercicio económico de 2022. Segundo, expoñer ao público dito expediente durante 15 días hábiles mediante publicación de anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e nos tabuleiros de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello. Terceiro, aprobar con carácter definitivo o expediente se contra o mesmo non se presentasen alegacións ou reclamacións durante o período de exposición pública. E cuarto, publicar unha vez aprobada definitivamente a modificación un resumo da mesma a nivel de capítulos no tabuleiro de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña. Ten a palabra o portavoz de Veciños de Monqueixo. Ben, vamos a ser escuetos e non vamos a entrar nos programas, nas obras específicas. Hai algunha das cousas, por eso preguntaba se eran aglomerados, porque da vista non tuvemos tempo de velo con moita calma todos os proxectos, e é verdade que estaban colgados, pero cambiou a nomenclatura, porque na memoria antes, cando era, quero recordar, triple rego, triple asfáltico ou tal, xa sabías que era piche tirado, e se poñía aglomerado era aglomerado, e ora hai unhas siglas aí, e por eso preguntaba o do aglomerado, porque non imaginábame por importe, pero como suberon tamén tantos materiais, quería asegurarme. Entonces, si nos parece... Bueno, non empezamos por aí. En primeiro lugar, o que nos gustaría era que nos facilitaran o máis pronto posible a liquidación da conta, e se nos poden pasar un extracto das xeracións de crédito que van neste ano, porque xa sei que van nos decretos da alcaldía mezclaos no medio de todo, pero moitas veces ler os decretos, e supoño que ustedes apartados o que son as xeracións de crédito, se non las podías pasar as que hai hasta ahora, porque cos orzamentos que aprobamos este ano, que creo recordar que só tiñan unha obra, supoño que xa habría xeracións de créditos por obra, e para ir levando un pouco as cousas o día. En segunda parte, anunciarlle que vamos a absternos na votación deste punto,
e simplemente por unha causa, ainda que vemos de que existen obras que son interesantes e que apoyamos claramente, consideramos que un programa así de casi 1 millón de euros deberíamos de ter opcións de participar nel e non o fixemos. Eu creo que é unha das eivas que por cabezonaría, nós pensamos que cabezonaría do equipo de goberno porque saben que con nós que se pode chegar a acordos e poderíamos mellorar o que vostedes presentan, que xa lle digo, en certos casos podemos estar hasta de acordo nos dous proxectos de aglomerado, mais se nos pulimos casi 1 millón de euros en obras, tamén vemos a necesidade de ter unha reserva para reforzar outros servicios básicos e tamén para axilizar cando toque o do centro de día. E pensamos que igual que de importante son pois as acometidas de algunhas destas obras, tamén é importante pois reforzar servicios sociais, servicios de conciliación e reforzar outros servicios básicos tamén en base ao remanente de tesourería e non só a obras de aglomerados e pouco máis hai que aglomerados, non? Bueno, dos parques, sí. Despois, e permítanme que cambie de folla, chamarlle, estou chamarlle acondicionamento da área recreativa na ruta do holandés ao seu paso polo concello de Boqueixón, a eso, o sea, o que se pretende, que é agachar a depuradora dos veciños de Gastrar. Pareceme que ter unha cara pero dura, No. Bueno, cara non, pareceme un recurso, como se chama, literario, unha metáfora ben plantexado. Explíqueche por que se pose nombre. Pero, bueno, basicamente é agachar. Puxose ese nome, supoño que sería para entrar na subvención, supóñome. Bueno, pero, é meterlle moita cara aquí, porque o que se pretende é agachar a depuradora que os veciños non queren ali. Pero, que conste que, aparte deso, fíxome moita gracia, porque dixe, a verdade é que deron unha volta para facelo impresionante. Aparte de eso, e agora xa non encontro onde tiña as anotacións, porque ainda pode ser que tovera outra. Non creo que está máis ou menos dito. En fin, volver a incidir que creemos que deberían ter en conta a oposición para preparar todos estes proxectos. Combinámonos, como sempre, a que o fagan, aínda que levamos 7 anos, xa sei que non o fan. E por outro lado, recordarlle que queda un cacho de aglomerado pendente de Sucira a Codeso, que tamén se podería ir metendo nestes diversos plans. En base a isto e aproveitando de que a zona que ahora queda é onde se plantaron a maioría dos viñedos, e visto que está pasando nas pistas municipais do Concello co uso da maquinaria agrícola, creemos que hai que ter cuidado e limitar a tonelaxe, porque supoño que pasarán tractores e maquinaria agrícola ahora a feixe por las pistas e intentar de que pasen por pistas forestais e non por pistas aglomeradas, porque se machacan moito antes. A prova témola na pista de Quián. Entón, creo que aí que debemos facer un esforzo, non sei como, porque a maquinaria agrícola cada vez é máis grande, e entonces pois combinar a que, habrá que prohibir de alguna forma a pasar por certos sitios con esa maquinaria agrícola. Terán que pasar por outros sitios alternativos, pero hai pistas que son radiais do Concello de Boqueixón que non podemos permitir que as machaquen en 15 días. Creo que temos que pensar neso. Non estou dicindo de que multen aos andeiros, que quede claro tamén. Non, evidentemente. Si era unha idea, pero ti realmente ves, veñen os camións que cargan, madeira, e realmente hai señales de que 10 toneladas é un sitio, pero realmente a madeira, digamos, do monte hai que sacala. Si hai que sacala, pero tamén hai que sacala ben, poñendo boas entradas nas pistas, nos accesos ás fincas e todo, e non salir a través de todo,
os camións realmente moitas veces o que é un trailer cargado de madeira posiblemente cause menos dano que o mellor que hai moitas veces algún trator que saile a través dunha coneta cargado con un silo ou con sea de millo ou sea de ervas, como coincide nun momento que te chovendo e está collendo esa erva ou ese millo, sale aí con moitísimas máis tonadas que incluso con trailer cargado de madeira. Entón realmente sí que somos os propios gandeiros nosos os que nos están estropeando moitas veces os viales. Ora realmente podemos limitar o uso de algúns viales, como yo tampouco non hai outros. En algunhas zonas sí que hai outros viales que poden utilizar. Hai que pensar como facelo para que non se usen por moito se cadra non se poderá aglomerar certas partes e noutras partes aglomeradas pois habrá que dicirlle a xente que non pode pasar con elas con maquinaria, que só é para pasar os coches, non é para pasar porque a maquinaria agrícola de vela por aí cada vez hai bichos máis grandes e eso está e vemos os precios dos aglomerados e non podemos permitir que en 15 días pois que se levante un aglomerado. No de que ano foi... supoño que sería moito da auga. Eu ali, realmente, sobre todo na zona onde máis estropeu que foi ali na entrada, eu creo que dali debe ser que haxa algunha filtración de agua que veña do monte da terreno de arriba, onde está a casa aquela, e que se filtre por ali e que foi o que... Porque de feito, ali arreglarse era un poquinho máis arriba. Non sei se vos acordades, era xusto onde se facía, ali machacouse toda a vida, estaba machacado o asfalto. Pero porque hai filtración de agua e non hai... Bueno, agora máis ou menos quedou ben. Eu tiña dúdas ali onde era o bache máis grande, que non sei se foi un poquinho máis para diante outro cachiño. Entón, antes de que tal, non se indiquei ao director de obra que pase por ali, porque antes de que pase o tempo da garantía, digamos, non, mira, se eso sigue estando, hai que arreglar, hai que arranxar outra vez, teñen que vir aí cortar e fazer outro... Que é un parche, sí, pero claro que é un parche, pero mira, eses parches posiblemente moitas veces van a aguantar que non están, non, a mellor, evidentemente, os piches ou os riegos, claro, moitas veces hai que ir facendo porque non temos o mar, non damos feito, aglomerar non podemos aglomerar todo, vendo estes precios tamén, é inviable, non teremos que posiblemente fazer digamos, no que hai nas aglomeradas xa que levan de tempo, que teñen ao mellor por se necesitan un riego, o sea, esa capiña de sellado para que deixe de cuartear como está cuartando en algunhas zonas. Entón a veces se dá metido para sobre todo por unha base desde Loureda hasta Lamas. Ten falta en algúns zonas tamén ainda máis que un sellado, ten falta de algún cachiño máis. A que vai de Serriú cara de Seiro, tamén ten certas zonas que fai falta. Loureda Lamas o que tiña falta era de 30 ou 40 centímetros máis, eu non dixo máis, eso sí. Pero eu creo que é unha cuestión que nos debe preocupar o da ordenación do tráfico nas pistas municipais, non o tomar a coña. Non o tomar a coña porque é un problema. En fin. Bueno. Entonces, procedemos entonces á votación deste crédito extraordinario. Votos a favor? Bueno, ti non se dixe nada. Non se dixe nada? Bueno, pues entonces di algo, anda. Bueno, pois traemos a debate e a votación a esta primeira modificación de crédito con cargo ao orzamento do ano 22 e con cargo remanente de tesorería do ano 21, no que se van a cometer unha serie de inversións en Boqueixón que superan ampliamente 1 millón de euros, 1.116.943,08 euros. Digo a primeira modificación porque no próximo pleno ordinario de xullo pois pensamos traer unha segunda modificación para afrontar unha serie de inversións que temos pendientes, tanto de subvencións que están pendentes de concesión como de proxectos propios. Un pouco en contestación ao que decía Xavier, os proxectos que nós incluímos nesta modificación de crédito pois decidíronse en base ás necesidades e ás peticións que ímos tendo das distintas parroquias e dos distintos veciños. As dúas obras que se falaba de aglomerado, tanto de Casal Pejito a Moa como de Ardariz a Rubial, pois son obras de urxente realización e non hai máis que dar unha volta por esas pistas
para ver o estado no que están. Aparte de que son pistas, bueno, pois que de alguna maneira vertebran e comunican parroquias, nun caso a de Lestedo e Sergude, ou a de Sergude e Lestedo, que soporta bastante tráfico, sobre todo días de feira e demais, e o resto, pois, e a outra, a de Casal Pejito a MOA, pois que vai a permitir unha mellor conexión coa zona de Gastrar, Loureda, incluso co aeroporto de Santiago. O Parque Infantil de Lestedo pois é unha demanda que xa fai 2 anos temos por parte das nais e dos pais que levan así ali os seus nenos, bueno, polas deficiencias que ten o actual, e entonces, bueno, pois decidimos eliminar o parque que xa hai, ou os 2 que xa hai, e facer unha nova inversión ali, tendo en conta que a población ali está pois medrando e a demanda vai a ser cada vez maior. Despois hai unha serie de inversións que están suxeitas e condicionadas pois, a subvencións que se pediron, como as do Parque Empresarial e o lavadoiro de Campo Rapado, que tamén foi unha demanda que incluso se deu aquí en algún pleno. O ano pasado fixos unha actuación no Camiño de Santiago, fai 2 anos fixos unha actuación no Camiño de Santiago no campo de fútbol de Lestedo. O ano pasado continuouse ali na plaza de Rubial e este ano pretendese facer pois unha senda que permita eso, unha maior seguridade nun tramo tamén de excesiva velocidade. Tratamos de cubrir un pouco as necesidades que van aparecendo e tamén as demandas dos veciños, e somos conscientes de outras necesidades que temos ou de outras necesidades que ten o Concello ou as parroquias, entre elas ese viario do que falou vostede entre Sucira Donas e Codeso. Tamén somos conscientes de outras necesidades que temos que cubrir, pero quería recordarlle que para poder dispoñer do remanente debemos financiar inversións financieramente sostibles. Non todas as inversións ou os servizos dos que vostede falou pois poden ir con cargo ao remanente. Haberá que buscar outras vías de financiación ou acometelos directamente con recursos propios. E despois tamén somos moi conscientes do problema que hai de uso de viales públicos e de circulación de maquinaria pesada e de empresas forestais que están facendo no Concello. Pola nosa parte, a ver, estamos tratando de que os danos sexan os menos posibles, pero tamén temos ou somos conscientes de que, bueno, de que temos un tecido empresarial non moi forte, entonces tampouco queremos poñerlle excesivas trabas nin ser un impedimento ou nin ser un problema para as poucas empresas que temos en Boqueixón. É dicir, o noso traballo entendemos que é coidar as infraestructuras e salvagardalas do deterioro, etcétera, etcétera, pero tamén temos que facilitarlle as cousas aos veciños, ás empresas e a riqueza que se poida xenerar neste Concello, sempre nos límites da legalidade, non? Entonces, nese sentido, non vamos agora aquí a entrar a discutir en se debe ou se pode limitar o tonelaxe, etc. Recollemos a súa proposta, pero, bueno, sempre con ese matiz, é dicir, estamos para defender os intereses do Concello, pero tamén para defender os intereses dos veciños e os intereses das empresas, dos gandeiros e dos madeireiros de Boqueixón, non para poñerlle trabas. Nada máis. Procedemos entonces á votación desta modificación de crédito extraordinaria. Votos a favor? 6. Votos en contra? Abstencións? 4 abstencións. Entón, aprobamos esta modificación de crédito con 6 votos a favor do grupo de goberno e 4 abstencións do grupo de veciños de Boqueixón. Non hai máis puntos na orde do día, entón deixamos de gravar, cerramos a sesión.